Somos os vosos compañeros de quinto B. Vamos facer un experimento, a presentación do volcán. Primeiro, aquí temos este é o noso traballo de viaxe ao centro da Terra e temos a foto de Jules Verne e o librito. Este paisaxe volcánico nevado, con temperaturas baixas e parte dos volcáns están no medio do mar. Volcáns da Terra son xeados con bastantes ríos, cascadas e montes. Ecosistema. O ecosistema é un sistema biolóxico constituído por unha comunidade de seres vivos e non vivos que do medio natural no que viven. Ecosistema marino ou tipos de ecosistema. Ecosistema marino. Trátase do maior tipo de ecosistema, xa que cubre a maior parte da superficie terrestre, o 77% aproximadamente. Ecosistemas de agua doce. Ecosistema desértico. Ecosistema montañoso. Ecosistema forestal. Ecosistema artificial. Definiciones. A biocenosis é o grupo de seres vivos de diferentes especies que conviven e desenvolven a súa reproducción no mesmo biótopo. O biotopo, por outra banda, é un lugar que ofrece as condicións ambientais axeitadas para a subsistencia dunha comunidade de organismos vivos. Bioma. Cada unidade ecolóxica na que a biosfera divídese segundo un conxunto de factores climáticos e xeolóxicos que determinan o tipo de vegetación e fauna. E cadea alimentaria. La cadea alimentaria o cadea trófica señala las relaciones alimenticias entre productores, consumidores y descomponedores. En otras palabras, a cadea reflexa quen se come a quen. Un ser vivo se alimenta de que o precede na cadena e á vez é comido por o que o sigue. Características do noso ecosistema. Islandia ten unha alta concentración de volcáns activos debido á dorsal mesoatlántica e a un punto quente debaixo da illa. A illa ten ao redor de 130 montañas volcánicas, das que 18 entraron en erupción desde a colonización de Islandia no ano 900. O máis activo e volátil é Hekla. Volcán. Un volcán é un punto da superficie terrestre por onde é expulsado ao exterior o material que provén do interior da Terra, chamado magma. Os gases e os líquidos do interior da Terra son expulsados ao exterior a elevadas temperaturas. Tipos de volcán. En escudo, fórmanse en lugares onde a lava expulsada de forma fluida, a súa base é moi amplia con pendente suave, resultado de diferentes coadas e magazas pouco viscosas. Estravolcanes son volcáns que alternan erupciones explosivas e erupciones tranquilas. Ten coadas de lava con grande pendente. Cadeiras volcánicas. Son grandes depresións volcánicas de entre 5 e 15 kilómetros de diámetro que se forman por unha explosión ou afundimento de cámara magmática ou por erosión. Conos basálticos. Os conos basálticos son bastante raros de ver. Son moi baixos debido á gran fluidez da lava basáltica. Conos de cinza. Fórmanse en lugares onde as erupciones son de tipo explosivo con abundancia de materiais piroclásticos, cinzas, etc. Mar son depresións volcánicas pequenas, diámetro non maior de 1 quilómetro, que se forman nunha erupción hidromagmática. É dicir, unha erupción que se produce entre unha masa magmática e a auga en proporcións iguais. Sabías que el Nyiragongo posee? o lago de lava máis grande do mundo. Seu caldeira hirviente mide 1,2 km de diámetro. El Eyjafjalla. Ya, ese es el islandés raro. Ya está, non digas o nome, xa está. Vale. Súa nube de vapor, gas e cinza ascendente a 10 km de altura pode entorpecer o tráfico aéreo. El Kilauea. As coladas de lava deste volcán, que é un dos máis activos do mundo, desembocan no Océano Pacífico. Ese es de onde está? Kilauea. Polo Océano Pacífico. Pacífico. Es el de Hawái, ¿no? Sí, e o Krakatoa. A eso. A súa expulsión proxecta rocas incandescentes que caen no mar. En 1883 provocou un tsunami. E aquí El vídeo. un vídeo Da biblioteca. Canto dura? Vale, 3 minutos. Despois poñemos Sí. o vídeo ahora explica da maqueta. Vale. E aquí temos Sí, o un no- gif o nome, sí. con nome de cada un. Como, por supuesto. Muy bien, enhorabuena. Espera, queda unha, non? Queda. Ah, sí. Cuidado. Joder. Este é o noso traballo. E aquí temos un gif con Sí, o gif con volcán, sí, vale. Loli. Que, Claro. No, que van a explicar a maqueta. Vale. El vídeo luego. El vídeo al final. Sí. Vale. Ah, explicades a maqueta que fixestes do volcán e que parte ten. Vale. Esta é a nosa maqueta do volcán. E aquí temos fósiles. A ver qué bonito es de cerca. Bueno, aquí habría unhas casas para que unhas cando o árboles. volcán entrase en erupción se iban todos. Bueno, pero e tamén árboles, só que se E aquí un lago, o cráter, o magma e o cono. Bueno, magma. Vale, más. O esto? Son fósiles. Por que hai fósiles? Porque era volcán hai moitos anos. Eh? Porque Normalmente fai moitos anos, Vale. na época dos dinosaurios, Sí. había moitos volcáns. E que pasou? E dinosaurios. Que formaron había fósiles? fósiles. Porque a lava Sí, desintegrou, bueno, vale. extinguió a los dinosaurios, entón, pues, E os fósiles son solamente de dinosaurios, entón? no. Ah, Pero en este caso de de insectos, vale. Mais? E aquilo que fixestedes ali, que é? Puxemos aquí Isto que é? Ah, o lago. o lago. Ah, E vale. aquí con rochas ao fondo. As coladas volcánicas. Vale, queredes explicarle a Faustino como funciona o volcán? Ah, vale. Estos son Ya, como lo hacemos. Sí, si teño. Vale. A ver, ¿es peligroso o no? No. No. Bueno, depende. Si le echamos magma, a lo mejor. Escuchad, pone mucho bicarbonato. Sí, pero no ponéis el amarillo. Pero es que el rojo se acabó el otro día. Ah, otro color. Outro color, ese non ten. Pues el rojo, verde. O sea, el azul o verde. No, amarillo. Loli, sigue grabando esto. Loli, ¿qué color cogemos? Es que el rojo. O que nos Amarillo, ya está. Amarillo, amarillo, amarillo. Y el A vinagre. ver, ¿y me explicáis o que sabedes? Sí, van a hacer entrar en erupción. Vamos a hacer que o volcán entre en erupción. Moi ben, e como facedes? Primeiro, No, a elaboración. os ingredientes son Xabón. Xabón, Bicarbonato sódico, vinagre, vinagre, neste caso amarillo. Colorante amarelo. E unha cuchara. Primeiro echamos el bicarbonato. 2 cucharadas de bicarbonato sódico. Pero entón non vais zoupar, non? No. Va a salir como espuma por... También a lo mejor sale mucha. E por que se produce eso? Ah, porque O el bicarbonato vinagre es sódico. una. No, es O una base. bicarbonato sódico é un ácido e o Moi ben. vinagre unha base. Y hay una reacción química que se llama ácido-base. Moi Creo, ben, moi ben. E esa reacción que produce? En que erupcione Que salga espuma. espuma como Vale, outra vez. Sale máis. Facedo por orden. A última vez. Orde importante, non? Claro, Sí, porque non se leu. La última vez non. La primera vez que lo hicimos fue que echamos primero. Pero el jabón y ya non foi. Ya a cosa non funciona. Agora botamos unha gota de xabón. Unha gota de Xabón. Luego Agora colorante. O colorante para que se vexa, non? Sí, Loli, en segundo, lo que nos había pasado es que echamos mucho colorante y no salió casi tardó en nada. salir y en las escaleras tuvimos que volver. Pero no salió casi nada de colorante. O sea, Bueno, sí, creo nos que quitamos salió. así un poco. No, non axitetes nada, porque senón non sale. Vale, eso me ayuda. A ver, está. E agora ven o Venga. non? E agora botamos o vinagre. Samo, quita la mano, vamos a ver. Porque antes que non mucho. E non é perigoso para os ollos? Non? Bueno, pero convén Pero huele protexernos, muy mal. eh? Huele a vinagre mucho. Porque despois huele moito vinagre, pero vale. Acuérdate que vinagre tens que echar mucho, non Sí. sale. Que hace de reacción, non vai. Inclina la botella. E por abaixo ten algo Unha para botella, claro, porque lo que es esa, hai unha botella metida. Esto, o sea, la base, lo que está por dentro es la botella. Ah, que o Hai unha botella, que se queda que caducando por encima da botella. Así non se gasta. Claro, non se desgasta. claro. ¿Ah? Va ou non? Sí, va subiendo. Vale. Pero hai que Creo que echar botaste pouco jabón. Mira. No sé, en segundo le echamos eso. Ya. Le echamos muchísimo. A ver, va ou non? Mira aí. Este é como o intermedio, é o hormiguero. hormiguero. Sí. Va, pues aquí Pero Sí, está subiendo. Echa más. Vale. Quen é marrón? Sí. ¿Quién es? Es Pablo Motos. Yo. Marrón. ¿Y quién es Pablo? Pablo Motos podía ser que es pelirrojo también. Ah, joder. Tes que deixarte barba, eh? A ver, ¿qué? ¿O no? Va. Espera. A ver, non pode tardar tanto, eh? Porque ya salió a la primera. Está, sí, ya está subiendo. Cuidado con el ojo. Echamos un poco de jabón más. A ver, va ou no? Hay espuma por aquí, Pois más se o non menos. sube es que non va máis. Le echamos más jabón. Non sei, probad, a ver. Jamón es jabón de agua. No, digo que echan un poco de bicarbonato. Sí, pero ya no vale. Vamos a poner la música de mamá, mamá, no sé. Pero para eso, como hacen en el hormiguero, tienen grabada la prueba, ¿eh? Eso, Y ahora demostramos que ha salido. Ya estaba grabado. Sí, que lo tengo Pero la grabado. grabamos. Sí. La Ah, es grabamos verdad. móvil. No. Yo creo que no lo he No, ya no. Ahora ya no. No va a salir. Ahora no te sale, ya no te sale, porque ahora ya mezclasteis, ya no hay. No, no ves que ahora no tenéis muchísimo vinagre y ya no sale. ¿No ves que esto ya tendría que haber subido? Echadle un Bueno. poquito de bicarbonato. Para esto. Bueno, pues... Echadle